Ola, rapazas e rapaces, ben, imos á seguinte composición de texto histórico. Neste caso, imos coa composición de texto histórico número 5. Xa estaríamos dentro do bloque número 6, a consolidación do Estado liberal, que vai dende 1833 ata 1874. Imos traballar sobre a Revolución Gloriosa de 1868 e o establecemento da Constitución de 1869, iniciando así o sexenio democrático, o sexenio revolucionario que chega ata 1874. Como primeiro elemento que temos que tocar sempre será o noso contexto, que neste caso non temos por que facer referencia a ningún tipo de contexto internacional, pero sí que é certo que podemos mencionar algún tipo de contexto interno, sobre todo relativo ao reinado de Isabel II. En este caso poderíamos falar dunha situación na que predominou sobre todo o moderantismo cara ao final do seu reinado, en xeral durante todo o seu reinado, a decir verdade, e despois unha situación final de crise económica e social na que poderemos afondar sobre todo no inicio do noso comentario. A hora de realizar o noso comentario podemos facer referencia a esa estructura clásica da historia onde comezamos en primer lugar facendo referencia ás causas e aos factores que determinan un acontecemento histórico. Despois analizaríamos o acontecemento histórico, que neste caso é a Revolución Gloriosa, e finalizaríamos cos efectos e as consecuencias deste acontecemento. A hora de analizar as causas que determinaron a Revolución Gloriosa e a finalización e a caída de Isabel II, temos que comezar por ese moderantismo de todo o reinado de Isabel II, creando un sistema que era pouco permeable á participación da cidadanía no mundo político. En segundo lugar, poderíamos facer referencia tamén a unha situación de crise económica e de crise social asociada a malas colleitas. Tamén, se recordades un pouco toda a trayectoria económica do século XIX, é precisamente neste momento cando toda a construcción do ferrocarril e as diferentes compañías do ferrocarril caen nunha fonda crise pola súa falta de productividade, e iso afectou tamén á industria e á economía española do momento. Isto ao final xerou un descontento social que quedou moi ben plasmado no Pacto de Ostende. É un pacto que se firma en Bélxica en 1866, 2 anos antes da Revolución, onde estaban representados os principais partidos políticos do momento, tanto unionistas, progresistas como radicais ou demócratas, liderados por Prim. No Pacto de Ostende unírose todos estes partidos cunha causa común. En primeiro lugar, derrocar a Isabel II. Por outro lado, tamén o establecemento dun goberno provisional que se encargaría de convocar unhas cortes a partir de un sufraxio universal masculino, e que se encargarían esas cortes de redactar unha constitución onde estiveran presentes os principios demócratas. Unha vez analizamos todo o contexto, todas as causas que levaron á revolución, analizaremos a revolución en sí mesma. A revolución iniciouse en setembro de 1868 e por eso que é coñecida como a Revolución Setembrina ou tamén a Revolución Gloriosa. Aí analizaremos dúas dimensións. Por un lado, levouse a cabo un pronunciamento liderado polo almirante Topeta, o que se sumou tamén Prim e Serrano, e conseguiron derrotar as tropas da raíña na batalla de Alcolea, determinando deste xeito a saída da raíña de España e a súa fuxida cara a Francia. Noutro orden de cousas, ao mesmo tempo que se produce este pronunciamento, tamén se levou a cabo a formación de xuntas revolucionarias en diferentes puntos de España, en diferentes cidades, que levaron a cabo toda unha serie de proclamas, entre as que estaban ao establecemento dun sufraxio universal, o recoñecemento de principios demócratas e de dereitos e de liberdades como o de asociación ou, por exemplo, o de ensino. Tras o exilio de Isabel II, establecese un goberno provisional liderado por Serrano. Este goberno provisional tomou diferentes determinacións. A primeira foi paralizar ao máximo posible esa revolución social que se protagonizou a través das xuntas revolucionarias. Que as primeiras iniciativas legislativas deste goberno provisional foron neste sentido, como a recuperación da soberanía nacional, ao mesmo tempo o restablecemento do sufraxio universal masculino ou, por exemplo, o recoñecemento de determinados dereitos e liberdades que demandaba esa movilización social. Tras isto, o principal obxectivo foi a convocatoria de cortes constituintes, tomando como referencia, por suposto, ese sufraxio universal masculino. Foron estas cortes as que redactaron a Constitución de 1869.
Aquí estiveron presentes sobre todo forzas políticas do ámbito radical, é dicir, do ámbito demócrata e tamén do ámbito progresista. E sí que é certo que temos que dicir que houbo un triunfo das opcións monárquicas sobre as republicanas. Que características presenta esta Constitución de 1869? Ben, en primeiro lugar, foi unha Constitución que bebeu directamente dos principios demócratas. Foi a primeira Constitución verdadeiramente englobada dentro deste liberalismo demócrata da historia constitucional española. En primeiro lugar, recoñece a soberanía nacional nun sentido de soberanía popular, tamén como forma de goberno recoñece a monarquía. Por outro lado, tamén profundiza na división de poderes, de tal xeito que o poder executivo estará en mans do monarca que o exerce a través dos ministros. En segundo lugar, teríamos o poder legislativo en mans das Cortes, divididas en dúas cámaras, Cortes bicamerais, por un lado o Congreso dos Deputados e por outro lado o Senado. E en terceiro lugar, o poder xudicial exercido polos tribunais e tamén por xurados populares. Entre os dereitos e as liberdades que se recoñeceron neste momento podemos facer referencia ao dereito de reunión e de asociación, fundamental sobre todo para entender ao movimento obreiro que se dinamiza neste momento e que ademais veremos noutra composición en sucesivos bloques. Deste xeito, en este contexto, é cando nace a Federación Regional Española da Asociación Internacional de Traballadores. Unha vez chegado a este punto, xa poderíamos pasar á conclusión, porque dos tres documentos que poderemos analizar nesta composición, un fará referencia seguramente a ese Pacto de Ostende, o segundo documento seguramente fará referencia á Revolución Gloriosa e o terceiro documento fará referencia a esa Constitución, a ese novo texto constitucional. Pero aquí faltanos algo, e unha vez feito a breve síntese, nos podemos afondar un pouco no que pasará despois e afondar un pouco tamén na figura de Amadeo de Saboya. Recoñécese como a rexente a Serrano e iníciase a búsqueda dun candidato para o trono español. Prim o que escolle finalmente Amadeo de Saboya, fillo de Víctor Manuel de Italia, que foi coartífice da unificación italiana e coartífice tamén do Estado liberal e demócrata que tiñan na Italia do momento. Polo tanto, non era susceptible este monarca de apoiar a outras alternativas que non fosen as alternativas liberais e as alternativas demócratas, como era o caso de Amadeo I de Saboya. Chega Amadeo de Saboya e o problema é que hai unha serie de circunstancias que o levarán en 1873 a abdicar. O primeiro elemento que temos que ter en conta é a morte de Prim en 1870, que era o seu principal valedor. Por outro lado, tamén unha división na coalición de goberno entre os radicais demócratas de Zorrilla e por outro lado tamén os progresistas de Sagasta. Despois hai toda unha serie de grupos de sectores que foron contrarios á súa labor de goberno, como por exemplo os republicanos, os afonsinos que apoiaban, liderados por Cánovas, a volta dos Borbóns, e por outro lado tamén temos aos carlistas. En relación aos carlistas tamén podemos apuntar a unha gran conflictividade que existe neste momento coa guerra carlista que se inicia e por outro lado tamén unha guerra e unha sublevación que ten lugar nas colonias españolas, neste caso en Cuba. Chegados a este punto, podemos entender que finalmente en 1873 Amadeo decide abdicar e se chegará deste xeito á proclamación da Primeira República Española, que corresponde xa coa seguinte composición.